a estas horas de after hours estamos tendo xa alguna alucinación, ¿no? Nos toca pechar a discoteca, ¿no? Ben, señor Rodríguez, en Roma Paladino. Non, non estou de acordo co seu modelo de FP básica. Foi moi claro, me preguntou, eu respondo. Non estou de acordo coa selección temperada que establece a formación profesional básica. Non estou de acordo en que se abra como un horizonte laboral aos xóvenes que teñen problemas académicos un absoluto precariado laboral. Exactamente iso é o que ten. Non estou de acordo con que se someta a xuventude galega a explotación juvenil como se fai tamén na FP dual, onde se permite que empresas despidan a traballadores á luz da reforma laboral para contratar aprendices con salarios de miseria. Por lo tanto, non, insisto. Fixo vostede, señor Rodríguez, un alegato en defensa do señor conselleiro, falou del como un heroe. A mí me evocou a un personaxe saído do cómic dos 50, aquel de Roberto Alcázar e Pedrín, un masino co seu traxe en defensa do ensino público. A realidade é que non é así. Tristemente, a realidade é que todo o contrario. De verdad, créeme, señores do Partido Popular, eu xa non pretendo convencelos aquí de nada. Eu renunciei xa hai tempo por completo a esa inconmensurable empresa. Eu só pretendo humildemente desmontar as súas mentiras, que son moitas e moi importantes. A primeira, señor Rodríguez, falou vostede dunha evolución. Xa pensé que iba a traer de novo a esta Cámara que o concepto da revolución silenciosa no ensino. Ben, a realidade é que a 11 é unha auténtica involución de 50 anos. De 50 anos. Nun sistema educativo que dera pasos lentos, a veces torpes, dificultosos sempre, pero paso sempre cara adiante. E vostedes asumeten unha auténtica involución, cun modelo de ensino clerical, segregador, contrario á coeducación e contrario, mesmamente, a unha educación inclusiva que atenda a diversidade como filosofía de base. Eso é o máis importante. O atraso é tan importante que se pode resumir a lonxe nunha súa frase. É un auténtico himno á cultura da avaliación. Pero a avaliación entendida como avaliación finalista, avaliación só de resultados. Cando todos sabemos en materia pedagóxica que en educación é tan importante o que sucede nos procesos como nos resultados. Por eso se fala de avaliación procesual, por eso se fala de avaliación continua, porque o resultado, moitas veces, está condicionado por un montón de cuestións. E falan aquí do informe PISA. Recolle o informe PISA se un neno é feliz. En que página o dice? Recolle o informe PISA as condicións sociofamiliares dun neno. Non se centran nos resultados e por eso un proceso vicial, como xa está constatado por un montón de estudiosos. É evidente, é evidente. Máis mentiras, se falou aquí de bibliotecas. Informe reciente do Observatorio da Cultura Galega, día 13 de marzo, creo que foi. Os investimentos en bibliotecas dependentes da Consellería de Educación pasaron de 5,5 millóns de euros no 2008 a 1,3 no 2013. Un incremento, sin embargo, de 300.000 lectores. Pero nestes 10 anos se perderon 55 bibliotecas. E que esa é a realidade? Esa é a realidade. O demais é un puro exercicio de filibusterismo político. Falou vostede de incremento de alumnado de FP, non eu discuto, un 35% máis de media en todo o Estado. Non é, polo tanto, somente galego, porque é un proceso coyuntural e estructural de todo o sistema educativo español. Pero por que sucede iso? Señor conselleiro, por que sucede? Pois sucede porque os titulados universitarios pasaron dun 6% de paro a 6%. Sucede porque o 40% dos titulados teñen un traballo de baixa cualificación e sucede porque FP gratis e a universidade non. E para ter un título universitario que se vai a permitir traballar en McDonald's, pois para iso tens un título de FP e con iso basta e sobra. Esa é a realidade, crise económica provocada polas súas políticas. Esa é a realidade. Por lo tanto, nos denunciamos esa evaluación mecánica dirixida únicamente porque iso é o informe PISA. Informe PISA elabora o CDE. Para que? Para condicionar os sistemas educativos a un modelo competitivo de enseñanza. Pero como se pode adaptar un sistema educativo para ter unha puntuación de informe PISA? Se dan cuenta da tragedia que é iso. Cambiar un sistema educativo, cambiar a metodoloxía de evaluación para que iso sí, dentro de 4 anos ou 3 vostedes poden vender que melloremos as puntuacións. É unha auténtica barbaridade. É unha auténtica barbaridade. O que ustedes están a construir é o que Jean-Claude Michel chama unha escola da ignorancia.
pero a súa obriga non é se vostede o sabe.